Comprar artesanía e produto local para agasallar nestas datas é unha opción que ofrecen os mercados do Nadal instalados diante da Deputación e na Praza Maior. Regalar artesanía no Nadal é unha boa opción porque é algo feito a man, sempre o que sei, hai que tirar polo mercado local de aquí. As casetas de madeira da Praza de San Marcos acubillan as pezas feitas a man que 14 artesáns lucenses elaboran nos seus obradoiros. Obxetos de coiro, cerámica, xoguetes de madeira, téxtil, mel. Hai artesáns que levan dende os inicios aló polo 2012. Dende a pandemia a feira é gratuita, aínda que antes cobraban, pero era algo moi simbólico porque este tipo de feiras suelen ser bastante caras, entón é un punto a favor moi grande para vir. Canda eles no veis que se estrean neste mercado que promove a Deputación de Lugo. Yo llevo en Lugo 3 años y hace ya 2 años que estoy dado de alta en Artesanía de Galicia. Yo vengo de la arquitectura, hice un cambio radical en mi vida, entonces pasó el cuero de ser mi hobby a ser ya mi forma de vida. Na Praza Maior, a ambientación do mercado nadalmente lucense organizado polo Concello anima as compras. Entre os stands, unha iniciativa solidaria. Tenemos bolsos en vaquero, tenemos bolsitas en tela y diferentes tipos de regalos. Somos varios, ¿no? De diferentes países que nos acoge esta fundación Tejiendo para Medrar. Os negocios e produtores locais van rotando por semanas para dar cabida a todos os inscritos. É un lugar onde das a coñecer o produto, falas directamente ca xente, a xente me coñece, despois xa veñen, incluso repiten, estivecho o ano pasado, este ano pois volven outra vez a comprar porque lle gustaron. Ambos os dous mercados permanecerán abertos ata o día 5 de xaneiro, con actividades para toda a familia.